no xornal, pero mira ti. Ai, perdón, que che iba a pechar. Eu vin falar aquí de grelos. Ai, sí? E digo eu, dos grelos tamén quero falar eu hoxe, porque ben sabedes que en Galicia somos potencia greleira, diría eu potencia mundial, pero estamos en crise. Imos aos... Ai, sí. Estamos en crise, Está hai unha mal. crise gorda. Por qué? Porque esta tempada os grelos comezaron a medrar ben, a medrar vizosos, pero aí polo Nadal estragáronse todiños. Orsita, que é greleira de Abadín, pensa que foron as xeadas deste Nadal, porque a verdade é que fixo frío e xeou moito. Ten as follas dos grelos todas estragadiñas queimadas, o grelo vido abaixo, deitao. Ela está segura de que son as xeadas, pero atentos, porque, segundo os expertos, parece que non, parece que é outra cousa. Nós hoxe informámonos e imos falar de contado cun experto que nos vai a contar a problemática do grelo, pero antes estamos con Orsita para que nos amose os seus. Moi boa, Orsita, parece que este ano non está sendo moi bo para o grelo, non? Non, de momento non, aunque tuveron moi bons principios, pero agora parece que veo unha xeada ou non sei que é que os puxos un pouco mal. Porque antes cando xeaba e morrían os nabos e despois logo brotaban outra vez con moito vigor, pero agora non sei, mira para aquí. E non falastes con ningún técnico? Si, falamos, pero dícenos que é por non rotaren as terras, pero eu non estou de acordo totalmente con iso. Porque nosotros rotamos, botamos maíz. Isto ti crees que vai repercutir tamén no prezo? Mira, o ano pasado venderonse a 3 euros, porque tamén era unha época mala. Dicen que nas feiras están sobre 2 ou por aí, pero non che sei moito. Claro. Espero que estes que están vos sigan vos, É dicir, ata fai 15 días prevíase mellor colleita. Moito mellor, e hai un mes moito mellor. Moi vos, E no teu caso, a venda que é a particulares, non? A particulares. A xente que te coñece personalmente. Sí, desde hai moitos anos é que veñen por eles e dixenlle que non. E fixestes análise da terra? Sí, e as terras están ben. O problema é daqui para diante. Eso é o problema. Isto é o que é anormal, fora dil. E xa se lle ve, mira como está. Mira que pinta. Canto tempo levades con este problema? Ai, ao mellor haiche 4 ou 5 anos ou máis, ou 6 ou máis, e non levo de conto, pero polo menos eso é. Hola Patricia, moi boa, son David, Hora Galega. Mira, que acabamos de estar con Orsita, bueno, estivemos vendo con ela os grelos e resulta que parece que igual non vai ser tan boa campaña como se esperaba fai uns meses. Eu aquí fungo non lles noto, pero están algo amarelos da auga. Parece que se nos acercamos aí e os vemos contigo? Sí, vale. Sin problema ningún. Moi boas, Patricia. Estás preparada para falar dos grelos? Sí, pero está a miña má que xa está preparada ali coñéndono algún rabito. Pois logo falamos con tua mai, non? Ela sí. Hola Marisol, moi boas. A ver, que vimos aquí falar contigo dos grelos, non pode ser de outra maneira. Aquí os vedes como están. Abaixo hai sempre moita niebla. Entonces aquí non nos bata así a niebla. Estamos vendo que algúns están máis amarelos. Ese amarelo débese a auga, dices. A auga e esta terra era monte. Entonces é o primeiro ano que se bota nelas. Pero mira, esta é unha das imaxes que sacamos ahora con Orsita. É como se fose como un Son hongos. Aquí non nos temos, de momento, vaya. Claro. E crees que se pode deber a ese factor de altitude, non? Claro, e despois a xea de auga é que fai todo eso, porque pudren. Ese fungo que estábamos vendo que fose tamén da semente, do tipo de semente. Non, a semente non lle influye. Claro. Influye o clima. Pois hoxe, 13 de xaneiro de 2026, aquí neste comercio de Melide teñen a venda de grelo a 2,50 o mañuzo de kilo. Veremos se co conto das xeadas e demais se acaban carecendo, pero de momento, aquí, mediados de xaneiro, a 2,50. Pois imos a sair de dúbidas sobre a problemática do grelo e falamos xa con Gonzalo González, enxeñeiro técnico agrícola. Gonzalo, moi boas tardes. Que tal? Moi boas tardes. Bueno, Moitas Gonzalo, gracias por invitarme. No, grazas a ti por atendernos hoxe na Hora Galega, aquí esta chamada en directo, pero viamos aí a Orsita, estaba preocupada, ela convencida de que a xeada lle estaba queimando nos grelos, pero que é realmente o que lle está pasando ao grelo galego? Sí, Orsita xa falou con algún técnico e tampouco non quería levarlle a contraria a Orsita. Pero mira, vos vou contar, tiñan tanto unha como outra algo de parte de razón, tanto unha como outra. Vamos a ver, o que está pasando pode afectar tamén non só os grelos, sino tamén a outras brasicas como repolos, coles, outras berzas, vale? Trátase dun fungo que está no chao e bueno, vai contaminando, digamos, os grelos e prodúcense esos tumorciños, esas agallas que podíades ver no vídeo
Entonces, ¿qué pasa? Na parte aérea vanse amarilleando, vanse marchitando hasta terminar morrendo, vale? Entonces... Pero Gonzalo, aí dicía sí. Orsita, que provoca este fungo? Porque efectivamente estaba moi ben informada. Ela falaba da Sí, xeada, sí. dos estragos da xeada. Pero despois Marisol falaba dunha terra aí pouco traballada, a primeira vez que botaba con moita humidade. Vai máis alá da xeada, tamén a humidade ten algo que ver? Non, o tema da xeada evidentemente, sabes, pode afectar un pouquiño, pero mira, un dos factores máis limitantes é o tema da acidez do suelo, vale? Entón, si temos un pH moi baixiño, tal como decía Marisol, que era un terreno novo, que botaban este ano por primeira vez, o pH probablemente este moi baixo. Entonces, aí sí que o fungo vai proliferar moito máis. Aí hai varias cousiñas, sabes? Pódese propagar tamén pola auga do riego, cun arado, movimento de terras, semillas que estén xa veñan contaminadas, bueno, entonces aí hai que utilizar varias medidas correctoras. Claro, como para se pode intentar previr, minimizar. Gonzalo? Porque estamos preocupados. Sí, a ver, aí un pouquiño sería, digamos, como fixeron eles, análisis de suelo, vale, para saber os niveles de pH, sería a miña recomendación. Había que ter un pH, digamos, alto, cercano 6 e pico, 7, para minimizar un pouco os problemas. Despois, utilizar semillas e plantas sanas, evitar zonas encharcadas, e o que dicía Orsita, que se me vai enfadar, hai que rotar os cultivos como lle dixeron. Pois É queda moi dito, importante. Gonzalo. Importante rotar os cultivos, que se anoten esos consellos que acabas de dar.